Señoras, señores, son as 6:22, casi 23 da tarde. Estamos cociñando en directo como cada tarde no Voltas co Prato. Estamos na televisión de Galicia. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, igual non vos enterastes do que pasou onte, pero onte houve moita mandanga, Onte foi isto... que os vou contar? En calquera caso, seguídenos, porque en @voltascoprato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e todo o que pasa tamén neste plató e sempre con dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Digo eu que onte pasaron moitas cousas porque onte presentamos por primeira vez o libro do Voltas co Prato, as receitas do Voltas co Prato. Foi, eu non sei que pensaredes vos, pero foi unha auténtica pasada. Sí, sí, sí. Foi precioso, así que moitas grazas á xente que veu á librería Follas Novas a Santiago de Compostela, porque realmente foi moi emocionante para nós, porque non agardábamos tanta xente. Non agardábamos tanta xente, foi Tivemos a punto de dar volta. Sí. Chegamos á porta e vai Xulio, eu aquí non entro. Xa quería marchar, pero ao final impón. E pasámoslo moi ben, así que moitas grazas a todos e a todas por acudir. E vai haber máis, por exemplo, este domingo, non, Fanny, na Bandeira? Sí, este domingo, Xulio Mato, eu, Estefanía Colmeiro, estaremos no bar a Plazoleta, na saída da misa, eso das 12:30. Esa é unha boa hora. Sí, a saída da misa. Damos tempo de sair, pedir un vermú. Correcto. Sí. A misa na Bandeira que é ás 11:30. 11:30. Vale, pois saen ás 12:15, piden un vermú, entran por dentro. Ás 12 ocurre a misa. Sí. Bueno, pois ás 12:30 na Bandeira, ali estaremos tamén firmando libros, estarán Xulio Mato e Estefanía Colmeiro, que supoño que está moi ben. Non? Sí. Sí, se te animas, xa sabes. Vai ser un día complicado. Complicado, non? O domingo vai ser un día complicado. Anímate, hombre. Bueno, imos cociñar. A ver que nos trae. Pura de ordes. Chámolo pura de órdenes. A agulla do porco é unha parte moi sabrosa. A agulla eu fago así, en riso, ou ao forno tamén. Quizás ainda mellor ao forno. E bótolle zanahoria, bótolle pimiento marrón, allo, cebola e salme, bueno, eu que sei. Entonces, voulle a pedir aos cociñeiros que se me din outra receta, a ver se a fan mellor que a min, ou non? Pois o saludo a miña familia toda, e en especial ao meu fillo, ao meu neto e a miña nora. Ai, pura de ordes que nos trae algo moi maravilloso, moi espectacular, que é o porco de Galicia. Sí, está de lo vendo aí detrás, Pero ya é calquera porco. Calquera porco. Bueno, este é de Galicia, pero está en galego. Pues sí, Claro. pues sí. Vale, imos cociñar con porco, entonces Pura decía que quería, bueno, pois, agulla. Claro. Nivel, material. Entón, Xulio Mato, vendo que temos aquí detrás, que é a agulla? Onde está a agulla? A ver se o pos ben. A ver se me A enfocan ver se o pos ben. Vale, intentar. Hombre, sí, pero... Uy. Por aquí. Ahí está. Cambia. Vale. A agulla Cuidado, está... que che dou. A agulla está aí arriba. Varme dar a min. Aí está. Aí. Entre... Aquí, Vale. na taluga. Pois aí está Viste aí? a agulla de porco que vai utilizar Aí. Xulio Mato e que vai utilizar tamén Estefanía Colmeiro. Sabedes que os cortes do porco son maravillosos porque se aproveita todo o porco. Entón, Xulio, que ten de especial a agulla e por que vas a utilizar? Agulla, bueno, agulla é un corte que me gusta moito a min porque é super, non se pode decir, pero como me acordo como se di en galego, moi jugoso. Vale? Para decir xugosa, ou? Non se pode decir. Zumarenta. Zumarenta. Esa é a palabra, que non é fácil. Zumarenta. Porque é moi zumarenta. Vale. Ten así algunha grasiña infiltrada, está moi perto do hueso, entón, lógicamente, é moi zumarenta. Moi zumarenta e moi versátil, además. É moi versátil. Por exemplo, na tenreira é a miña favorita para carne caldeiro. A mí encanta a carne caldeiro da agulla, de tenreira. E no porco tamén, o que pasa é que a carne de porco cocida en fresco Non che gusta tanto. perde un pouco. Eu vou na asar enteira e vou facer unha costra super rica con froitos secos. Te vou acompañar con orillóns, con cebola, con un poquinho de mel, con cravo. Moi ben. Un montón de cousas. Super de Navidad. Ves motivado despois de Super de Nadal. Ves motivado despois de como para non. Estefanía Colmeiro, que lle gusta ou que quere? Por que lle gusta a agulla? Como a Xulio, porque sí, é unha unha carne zumarenta, entón é moi versátil, dáche moitas opcións de receitas. A ti gustanche as albóndigas? Encantanme as albóndigas! Sí! Pois vou facer unhas albóndigas con salsa de cenoria. Que ves, a cumprir os meus desexos? Claro, sí. Que forte. Quero te facer feliz. Con albóndigas? Sí, con increíble. albóndigas. Pois vamos ter albóndigas de agulla e agulla con costra. Sí. Agulla con costra, pois... Señoras, señores, cociñamos agulla, no Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato, veña, imos a xa. A ver, bueno, pues mira. Como vai ser o tema? O tema vai ser o seguinte. Este é o tema
No, antes de nada teño que dicir que Xulio cunha luva, a xente ten que saber que promete. Cando Xulio con unha luva, porque vou vas untar. impregnar. Moi Entón, ben. vale, mira, aquí detrás temos o oso, vale? Ajá. O oso ten un oso plano e despois o final da costela. Está aquí, vale? Entón, para mí a maneira máis sinxela é buscar o final da carne, onde empeza o oso, entón metemoría o coitelo. dis para quitalo. Para quitalo, claro. Vale, Sí, vale. sí, vámoslo desosar. Vale, Entón, vale, agora vamos tanteando e vamos acompañando o oso. Vale. E cando xa chegamos así, damoría a volta, mira que sinxelo é, Ah. E buscamos a costela, E con iso poderías facer un caldo de e carne. con isto Non? podémolo asar e facer un caldo de carne estupendo. Ves? E digo eu, si alguén é moi zupenco ou se eu zupenca como a min, vas á carnicería sin problema, non? Eso é. Sin problema. Eso é. Que pasa? Que esta parte da agulla no porco non ten excesivamente oso. Xa. Normalmente, cando ti vas a un sitio e a agulla está desosada, é case o doble de prezo. Entón, eu recomendo intentalo porque é moi sinxelo e aproveitamos isto. É moito Vale. máis económico, entón. É máis económico. Con oso é máis económico. Moi ben, moi ben. A xente da casa que nos chame é 664-483419, teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para qué? Pois para comentarnos que parte do porco vos gusta, porque sabedes que comemos absolutamente todo, así que, por favor, chamade a Voltas co Prato e recordade que repartimos cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez. E 50 doutra. Aí está. Na televisión das agullas Sí. de porco. Sí, pues si era a televisión máis porca, Bueno, non mira, quedaría moi ben, non? ahora vámoslo a Non atar. quedaría moi ben. Este como unha peza pequena e ainda por riba, neste caso, comprei así a peza e viña con corte, Ah, viña así o Vale, corte, entón vamos xa. a intentar, claro, vamos a intentar Ah. salvalo. Mira, vamos a meter aquí para facer un poquinho de presión e traémolo contra atrás. Vamos a facer primeiro así o largo Sí. e ahora vamos a ir enrollando, aproveitando ese corte. Pasa que teño unha dúbida, porque normalmente non é cando as enches de algo, recheas ou así, cando se atan. No, vamos a atar para que nos manteña un poquinho a forma. Queremos que nos manteña un poquinho esta forma, porque senón pode se nos Deformar. desparramar. Exactamente, desparramar. Entón, mira, Moi ben. traemos outra vez para aquí, ganamos un pouquiño. Apretalo moitísimo, Hai que apretarlo moito para que manteña a forma, porque ti sabes que isto, cando vai ao forno, vai mermar. Sí, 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 sí. Entón, apretámoslo aí, facemos outro nudo, e xa estaría. Entón, agora, mira, Poñémolo aí. bandexa de forno, vamos a botar, por eso teño a luva ahora, Aí vai. Atención que agora ven Mira. a cousa bonita de ver. Vamos a botar sal, Sal, unha pimenta, poquinha pimenta, unha luva. damos a volta, sal, unha poquinha pimenta, hasta ahora non fai falta a luva, como ves? Como ves? Sac. Mira, e agora collemos un poquinho de mel, Mima. Eso, ves, por sí riba, que fai falta luva, claro. Uns 25 Sí que fai falta gramos, luva. e agora como o mel é moi pegañento, aproveitamos. Tentino ca outra mão, No, non te preocupes. Sí. Ves, estendémoslo ben, Con mel. con mel, porque nos vai axudar a que dore un pouquiño. E agora, mira, retiramos a luva, máis limpas, ves? Moi ben. Mira, vamos a poñer, Clavo na zona de onde olor. ten máis graxa, un poquinho de clavo de olor. Vamos a clavar aí. Perfecto. Bueno, pues deixámoste clavando. E vou ao forno, vale? Vou ao forno. Deixámoste clavando clavo de olor e imos con Estefanía Colmeiro. Antes de nada, Vou non meter no forno. Canto tempo? 45 minutos, necesito un poquinho de maxia. Correcto. A 180 grados. 180 graus, 45 minutos, imos con Estefanía Colmeiro, que vai facer albóndegas. Albóndegas. Para o meu corazón Claro. carnívoro. Porque é así. A ver, dime, como vai? Por aquí eu supoño con refrito, non? Como sempre, para empezar. Sí, mira, Vale. neste estou refritindo cebola. Gallo porro. O que No, leva? Ah, non, é cebola cebola. tenra. Cebola tenra, vale, Cebola vale. tenra. A Vale. cebola tenra que estou refritindo vai a ser para a salsa e para as albóndegas. Ola. A salsa vai a ser unha salsa a base de cenoria, moita cenoria. Cebola tenra, allo picadiño e cenoria. Cenoria que estou vendo que xa estás cocida. Sí, porque como quero facer sin cambiazos, así, Ah. sin maxia televisiva, Ajá. dixen, vona cocer e así dame tempo de facela en directo. Faime gracia o da salsa de cenoria, está ben, Sí. Sí, gústame, porque, a ver, unha salsa de cenoria non é moi normal, o sea, quero dicir, non é habitual que che ofrezan nin en restaurantes, nin así, por eso me... Normalmente leva a base de cenoria e engadenlle tomate. Claro, sí. leva un pouco de cenoria, pero leva moito tomate. Leva moito tomate, sí, Esto sí. entendo que vai ser Estamos máis case todo acostumados. cenoria. Todo cenoria, sí. Gústame a idea. Estamos aí en tempada, Sí, sí, sí. hai que aproveitar. E isto é E isto é a agulla picada, que o de sempre. Pedimos o trozo de carne, na carnicería xa teñen... Xa xa picadora. pican. A picadora. Teñen a picadora, xa Te deixan aí... detino de meter os dedos nesa máquina. Sí, por favor. Que non é a primeira persoa en Galicia que facendo os chourizos Sí, vai aí dentro dela. sí, sí. Así que te moito E ti. para facer o que é a farsa, non? Ajá. Vou usar o que é un ovo enteiro, unha xema, para medio kilo de agulla, máis ou menos, Vale. de carne. Anotamos para facer as albóndegas. Cantas racións máis ou menos serían?
Para 4 persoas. 4 persoas. Sí. Un ovo enteiro e unha xema. Unha xema. E Pan relado, sal, pementa, que xa lle botei. Vale. E o miolo do pan, que eu vou meter nun pouco de leite. Vale. Para que se hidrate. Vale. E así quede máis fumarenta. Máis fumarenta, entón temos que traer a nosa convidada de hoxe para que vexa estas albóndegas, para que vexa toda a agulla que temos aquí. Sí. Que pase, por favor, Pura de Ordes. Un aplauso para ela. Hola, Pura. Hola, Que tal, como estás? moi ben. A ver, arrímate aquí, A ver, péjate a min e contame... pego matilo. Péjate a min. Así. Vale. E contame se te gusta moito a carne de porco ou non? Sí, que me Sí, gusta. pero gustache todo o porco, porque, por exemplo, o fígado... Non, Do pouco comese todo. xa, pero comese todo, pero gustache todo. O fígado non me gusta moito. Es das miñas. Pero, en cambio, comese todo, como se Vale. suele decir. É verdad, O vale. porco aproveitas todo. É certo, pois hoxe temos a agulla, que é unha parte moi boa. Sí, Moi boa. unha das mellores. Unha das mellores do porco. E as albóndegas, que tal as levas? Ben, sí. Fixéchelas algunha vez de carne de agulla? Sí. Dixeches bueno como non convencido. Porque non é que suelo facer así moitísimas veces, non? Ah, pero gustanche. Pero gostame. Ah, vale. Claro, o importante non é facelas, senón comer. Comelas. Eso. Estefanía Calmeiro está facendo, aí está, unhas albóndegas de As agulla. albóndegas, estou que son facendo a as mestura do que dá farsa da albóndega. Buenísima. Sí. Carne de agulla, botelle un ovo enteiro, xema, pan relado, o miolo do pan remollado en leite e aquí así va vou por engadir favor. agora cebola. Que faz, Cañota? Estás traballando? Sí. Que? Pero, a ver, se o fago porque o fago, se non o fago porque non o fago. Eu creo que o fai por un plato de albóndegas. Correcto. Vale, tamén pode ser. Eu creo que fai porque non sabe que facer carmao. Tamén pode ser. Veña, cañotas, bótame un pouco desa cebola aquí nesta farsa. Desto? Sí, porque... Así? Sí. Ou queres máis? Sin queimarme, Así? Sí. Queres máis? Un pouquiño máis. Aí, ó. Sí, a outra deixoa para Así, salsiña. máis? Así. Vale. Ves? Eso vai Esta facer deixa. que estén... Bueno, E casi, despois? un aplauso a Cañotas. Moi ben, Cañotas. Moi ben ejecutado. Esta ceboliña, que tamén ten allo picado... E sigue Xa pasou o teu momento, Sí, xa. Cañotas. No, no, si Xa eu non está. estaba dicindo Espérate, nada. Ahora estou falando eu con Correcto. Pura, Vale. tanto protagonismo, cebola, allo picado e vou arrelar a cenoria. Eu, Teño a cocida. Canto máis condimentación, mellor. Mellor. A mí tamén me gusta. Bueno, moitas veces sí, menos é máis, pero eu voulle botar, podolle botar máis. Todo o que teña, hasta un poquinho de perixil. Moi ben. Xa podes... Moi ben, moi ben. No, cando te digas. Xa podes ir con Xulio. Se queres presentar ti, presenta ti. Menos mal que viño pouco, cañotas. Menos mal que viño pouco. Sí, porque que caño que me Non das. maturas. Bueno, un pouquinho, sí, un pouquinho. Veña, imos deixar a Estefanía Calmeiro, aí rematando de mesturar eso, imos con Xulio Mato, porque tamén ten unha proposta para Pura. Pura, A arrímate ver. aí a Xulio. A verlo. Bueno, Arrímame hola, Pura. aquí, venga, Benvida. Arrímame aquí tamén. Bueno, arrímate. Mira, eu teño a miña agulla no forno. Vale, salpimenteina, botelle un pouquiño de mel, para que teña así un toquiño agridoce, para quitarlle así o bravío do fresquío, máis ben do porco fresco, vale? E aquí Sí, teño... sí, entendo. Mira, Entendo pan, de. teño aquí pan relado, botelle un pouquiño de romeo e un pouquiño de perexil picadiños. E agora vamos a botar uns froitos secos. Con isto vamos a facer unha costra para poñer por riba. Mira, aquí teño abelás picadiñas, non moi picadas, para que aparezcan os trozos, e aparte queda máis crocante. Se non picamos moito, queda máis crocante. Sí. Un pouquiño de noz e un pouquiño de millo, vale? Ai, que ben. Entón, con todo isto, é millo frito, deste que xa ven, deste que ven así, que compramos así xa, vale? Non lle facemos nada raro. E agora con todo isto, remexémolo ben, e vámoslo reservar, e vamos a hacer unha costra que vamos pintar esa carne, que vamos cubrir esa carne, para que nos quede crocantiña. Crocantiña por fora, que che pasa? Nada. E saborosa por dentro. Pois así, claro. Ten que ser. Mira, e con isto vou a facer, agora vou a deixar aí porque ainda non está a carne, vale? Vou empezar ca miña guarnición. Mira, leva cebola, leva estes orexóns, vale? E mira, hidrateinos para que vexas a diferencia de como ven. Que che pasa, Cañota? Ah, nada, que non credes que falo, non falo. Ah, cantos aniños tes? 32. Enfáchete. Madre mía. Bueno, pues mira, hidratámoslo en agua e brandy, vale? Para que nos quede, mira, podelo tocar. Este é como unha gominola, como compramos, pero este xa é moito máis tenra. Sí, sí. Vale? E enchou bastante. Está enchoupada e parte desta agua de coñá vamos a utilizar o salteado tamén. Moi ben. Vale, para que nos axude a que se cociñe a cebola, vamos a ir tirando desa auga. E teño tamén castañas.
Castañas que están. Ai, como que Xa me gustan cocidas. a mí. Gustan as castañas? Buah, que... Bueno, hoxe estou en racha. Hoxe sí. Hoxe estou en racha. Pois vamos facer o salteado con cebola, orellóns e castañas. Moi ben. Vale, que vai ser a guarnición do... Pura, supoño que che parece ben, pero tesme que dicir cal das dúas queres levar ti pa Ordes ou deixar aquí en Ordes, que estamos en Ordes. Albóndigas, agulla con costra, guarnición de castañas, orellóns. Cal quero levar eu? Sí, así sin probalo, Se poder as dúas? Ah, xa. Eu tamén. Pero cal che pinta mellor? Pois non sei, de momento gustame moito este. O de Xulio? O de Xulio, Sí. sí. Home, as castañas. Despois Son non as sei, castañas. ao final. Son as castañas, son as castañas. Bueno, voute mandar á zona de sufridores, aquí pensaría, despois chamámoste, vale? Moi ben. Veña, vamos a dar un aplauso a Pura Venga. de Ordes, que está con nós con a volta co prato da Televisión de Galicia. Bueno, señoras e señores, hoxe cociñamos con agulla de porco, un corte que sei que é fantástico para facer carne ao caldeiro, e non é que o diga eu. Isto contou o Xulio Mato, de verdad. Do porco todo nos presta, ben o sabedes, ata os andares son boa cousa, pero cando chega ao seu San Martiño, cada corte ten o seu aquel especial. Se pensamos en carnes en fresco, por exemplo, e queredes facer un asado, probade ca paleta, triunfaredes seguro. Se buscades un sabor e carne terniña, un raxo ou un solombo fanse nun momento. Se tedes churrascado domingo, pois levade unha tira de costela de porco e acertade sempre. E se queredes subir a posta, metedelle unha boa salsa. E si, se queredes país de verdade, metede as mans na artesa e sacade carnes curadas. Cacheira, xamón ou embutidos. O venerado porco achega alegría sexa como sexa. É o que ofrecemos. Agulla de porco, tenra, zumarenta e deliciosa. Temos dúas propostas e dous cociñeiros. Xa nos contaredes cal é o vosso favorito, como sempre en @voltascoprato. Aí, onde nos tedes que seguir. Que, por certo, hai fotos de onte, Vamos por aí moitas cores de onte. Foi moi guai. Así que, moitísimas gracias. Fin do discurso. Zumarenta, menúa palabriña, Mira, ese é o forno, xusto a tempo. Ti, tades por... Estamos porque espabiles, cañeta. No, Non te podes enfurruñar. fastidiarme. Non te podes... Mira, Estás para fastidiarme. está soando o forno de Xulio. Veña, abre o forno. Mira, vamos a sacar, mira. 45 minutos. 45 minutos a 180, 180 vale? graus. E mantémolo o forno, ahora vámoslo subir ata 200. E mira, que maravilla. Ole moitísimo mel, Claro, sí. moitísimo Eso mel. lle botamos solo un pouquiño, Sí, sí. Mira, ahora vamos a facer uns cortes aquí para quitar o cordel. O sea, iso xa despois, inda que o metes despois outra vez no Claro, forno, ahora non perde a forma. Claro, a forma xa ten. Vale. A ver se a ten. A ver esto, Move aí. que estou... Aí está. Menos mal que estás ti. Pois menos mal. Calquera que te escoite, Pois menos mal. calquera que se incorpore ahora, vai pensar que levas traballando toda a tarde. No, é que sabería que levo toda a tarde traballando. Aí está, mira, ves? Sacamos continuo porque está casi cociñada de todo xa. Claro, que pasou Ahí está. 45 Claro, minutos no pasaron forno, 45 minutos, pasou bastante eso. tempo. Eso, Sí, aí sí, está. de masa, Jesús, pues sí que atei ben, aí está. Sí. Vale, mira, entón ahora vamos a ir ca costra, vale? Entón vamos a utilizar Máis mel. un poquinho máis de mel para que se nos fije aí ben. Entón tampouco te podes pasar moito con mel antes, pois senón despois é todo Claro, mel. no, mira, entre unha e outra son uns 50 gramos de mel. Vale, 25 e 25. Eso é. Máis Mira, ou menos. e agora a mestura que temos aquí do pan relado, os froitos Ese secos, o romeo e todo, vamos a facer unha costra. Vamos a facer unha cousa primeiro, mira. Que? Vamos a quitar este xuiño e vamos a incorporar aquí. Puxache a luva para despois meter os dedos no mel. Bueno, non seas tiquirmiquis. É que é verdade, aí vai, mira, ahora Mira. todo o dedo cheo de costra. Con esta toquei o mel. Non me toques a mí, quita de aí. Veña, botamos unha boa costra e isto vai ir ahora ao forno, vale? Con eso sí, Con eso sí. Sin nada. Así, tal cual. Tal cual vai ao forno. moi ben. Vale? Pois non Espera, lle que bote sei se la me mão. están falando por Ah, aí. sí? Sí, ainda non queima. Veña, metémolo ahora vamos a deixar uns 10-15 minutiños, vale? 10-15 Ahora minutiños. xa non hai trampa, ahora ten que facer A a canta costra. temperatura. Subímolo a 200. A 200, ves? Subímolo a 200. Subímolo a 200, 10-15 minutiños, imos con efectivamente. Estefanía Colmeiro. Veña. Es como buscar en un pajar una aguja de coser. Este programa sentí é moi aburrido, Cañón. Así me gusta, por fin, algo bonito para min. Sí. Hai que hacer. Mira, estou Hay que facendo hacer. unhas albóndigas Bueno, ten días, moi Ten días, bonitas, moi bonitas. Ai. Bueno, contame. Na tixola teño a salsa, lembras a cebola tenra, Sí? o allo picadiño, sí. aí refogando en aceite, Sí. logo lle engadín a cenoria, Sí. viño blanco, cenoria. Moi ben, pois pregunta de concurso. De que é a salsa que fai Estefanía Colmeiro De para as súas cenoria. albóndegas?
De cenoria. Cenoria. Laranxa, bonita. Sei que é boa para visto, non sei se é verdad. Para o moreno tamén. Para o moreno tamén. Bueno, din que é boa para moitas cousas, así que... Resposta? Cenoria. Chamade ao 664-483-419, 50 euros en xogo, a salsa de Estefanía é de... Cenoria. Moi ben. Agora podes seguir coas túas albóndigas maravillosas coas que me vas a agasallar. Que tal? Como hules a salsa, Cañotas? Moi ben. Vamos a esperar a que o aceite este ben calentiño. A recende. Sí. Leva viño branco. Ah, vale. É que xa me parecía como que olía... E logo xa para rematar botelle un pouco de caldo de carne. Voulle dar un triturado. E deixalo así que se coza moito tempo ou non? A ver, xa está cociñada, pero sí, canto máis cociñada este, máis se mellor. concentra. Porque despois vai estar máis melosiña. Sí, sí. Máis se concentra o sabor, a textura, todo, non? Todo, sobre todo a textura, queda máis melosa. Bueno, pois imos ir a Portosín repartir cartiños. Monse, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Pois moi ben asentada. Moi ben, mira unha cousa, ti és de comer agulla de porco, gustanche todos os cortes do porco, ou hai algo que, mellor non? No. Gústame todo. Todo? Hasta os andares. Hasta os andares, moi ben, moi ben. És desta xente tamén, hai xente que lle come, sabes, que se comen os pulmóns. Sí. Ti tamén, Monse, ou non? Tamén me gusta. É o fígado. É o fígado tamén? Fígado, sí, os pulmóns non. Eso xa é nivel de profesional, eh? Sí. Eso é título de galega. Título de galega total. Vale, Monse, tens que vir un día logo a traer para facer algo así, bueno, pois diferente, non? Pois sí. Que non estamos tan acostumados Sí, porque a casquería, a verdade, que non... Sí, non é tan habitual. Sí. Veña, por 50 euriños, Monse, de que é a salsa que está facendo xe Estefanía Colmeiro para acompañar as súas albóndigas? De Zanoria. Moi ben, aí está, un aplauso que leva os 50 euriños. Monse! Graciñas, Monse. Graciñas. Moi ben. Graciñas, chao. Moitas grazas por vernos. Vale, un bico grande. Hasta logo. Chao. Hasta loguiño. Veña, logo. Veña, pois eu agora teño fritindo, neste caso, as albóndegas, o de sempre, o aceite, neste caso, de xirasol, que aguanta mellor as frituras, un par de minutiños a que queden ben doradiñas por fora e retiramos para metelas na salsa. Que lle vou dar un triturado a esta salsa, vale? A idea é triturala e despois xe quede melosiña, non? Para que quede máis melosiña, Moi ben, pois vai triturando e facendo ruido para os compañeiros de son e a xente que está na casa e imos con Xulio Mato. Oh! Mira, vouche contar brevemente como vou. Veña, brevemente, que teño que falar coa convidada. Cebola xa está salteada, aquí vamos a engadir agora os orellóns. Funlle botando poquinho a pouco agua co brandy que tiña aí. Isto é o acompañamento, non? Este é a guarnición, claro. Sí, a guarnición. Mira, vamos a dar un poquinho de caña aquí. Vale. E os orellóns simplemente necesitamos que estén aí un par de minutiños, vale? Fanse rápido. Non necesitamos que se fagan, queremos que teñan un poquinho de textura, porque senón, se cocemos moito, desfaixe. Xa. Porque é moi delicado. Pero non inauguramos ainda a temporada de Nadal, petixa estar facendo cousas de Nadal. Claro, é que eu, se vou a un supermercado, está todo cheo xa de cousas de Nadal, pois podemos empezar a facer cousas. de que se hai en outubro turrón, chocollo. Se é de chocolate, sí. Se é de chocolates. Moi ben, moi ben. Bueno, mira, e agora se aí botamos tamén as castañas. Ala. Vale, o mismo van a estar. As castañas tívenas cocendo así peladas, solo 10 minutiños, para que teña un poquinho de dureza, vale? Vale. O sea, se foran con piel, pues coceríamos, normalmente unha castaña con piel cocela 35-40 minutos, pues deixaríamos 20-25 xusto para pelala e que nos quedara un poquinho dura. Vamos a esperar, entón, pareceche. A que? A que remates. Eu xa estou. Por eso, pues mentras tanto vou ir con pura. Pois veña, xa vas tarde. Imos con pura de orde, imos falar co público do Montes co Prato, arrancamos. Un aplausillo para Pura, a pobre muller que está... Espera, que vou. Está a pobre muller aquí. Ai, por todo, estou sentada. Ai, non sabes o que agradezo sentar-me agora, É verdade. Ves cansadiña de traballar aí. Fun a adestrar pola mañán, ali, e de repente, pá, deu-me un latigazo aquí, quedei no sitio, Pero que foches? Adestrar es aí? Ali dar golpes e patadas, cousas así. Bueno. Entonces, deu-me un latigazo, e deixoume... Necesito unhas albóndigas para recuperar. Pois venga, a comer todo o que están cocinhando. Bueno, está vendo a xente o que fixo Xulio e o que fixo tamén Estefanía, que aí está o Estefanía, que marchou e volveu. Non sei se ti, despois de ver como vai a evolución dos pratos, si cambias un pouco a tua idea, si sigues pensando que o de Xulio é o teu favorito, non sei. A ver, agora cando o probe, a ver como sabe.
A ver, cal é o que me gusta máis. Che, que de momento, De momento, vexo todo moi ben. todo moi igualado. Ou todo ben. Non, vexo todos, bueno, bastante igualados. Sí. Gustoume o xesto de igualados. Claro. E despois, cando probes, che direi. Xogas a ao ver, va tuti. mellor. Xogas ao tuti. Sí. Ves, aquí te tes de repartir. Bueno, aí está o forno de Xulio Mato, en 2 minutos chámate, vale? Vale. Veña, vamos a dar un aplauso a Pura, que está con nós, que é maravilloso. Vamos con Xulio Mato. Julio, Aí vou. hai que abrir o teu forno. Aí vou, aí vou. Eso que necesites. Aí vou. Temos 3 minutos, Está apagado. Para darlle paso aos compañeros da Hora Galega. Que, por Pues vamos. certo, Que, por certo, viñeron onte viñeron a onte, vernos. é certo, viñeron onte a presentación do libro, fixeron unha conexión directo. Moitas grazas, que foi moi divertido. As fillós non eran as mellores do mundo. Fillos, teño visto Non. tortillas máis delgadas. Sí, sí. Pero bueno, o detalle estuvo A aí, ver, así que moitísimas grazas. atento que estamos, cañotas, que mira que aquí ven. A costra de Xulio Mato. A costra. Tachán, por favor. Tachán, por favor. A Codia Ahí de Xulio está. Mato, aí está. Fixadevos que Codia tan maravillosa. Mira, ahora vámonos a Sí, quitar vete, con vete, cuidado. llamado, vete, Vámonos a quitar con cuidado. Mira, e ahora vamos a facer un corte aquí na parte máis bonita. Oh, Está, mira, rosiña, zumarenta, Oh. zumarenta, oh. en o seu punto. Mira, e aquí temos todos os froitos secos e o pan Que vale. rolado que lle botamos tamén a maiores. Entón, vamos a integrar a guarnición. Espera, eso que son os restos da... Claro, os restos do que... Ah, da costra. A costra, pois pregunta de concurso de que é a costra que fai hoxe Xulio Mato. Froitos secos, pan relado e romeo. Ostras, que hoxe é difícil, Dixéchelo ademais todo de seguido, Froitos secos, pan relado pan relado e romeo. E Romeo, 664-483419, chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo. Vamos a dar un fortísimo aplauso a Xulio Mato. Moitas gracias. E imos con Estefanía Colmeiro, maravilloso, Xulio, Colmeiro, veña, temos un minuto e medio de programa. Bueno, Xa pues está. as albóndigas simplemente sácalas da tixola e azampalas. Entón voulle pedir a Pura que se levante e que veña a probar. Veña, un aplauso para Pura de Ordes. Veña. Ven por aquí, Pura. Ai, agora sí, Ai, agora sí Agora que sí. chegou o momento, Ai, agora sí que sí. Tira, Pablo. A ver. A esquina. Por certo, non o dixen, pero ponte aí na esquina. Evidentemente, se pedín un aplauso para Xulio Mato, teño que pedir outro para Estefanía, a muller que me odia, Colmeiro. Aí está. É broma. Sí, sí, sí. Despois a xente Por pensa suposto. que é certa. No, é No, broma, no, é broma. no. Querémonos moito. Sí. Pura, cando queres podes ir probando xa as albóndegas de Estefanía. Xa está perdón, aquí Juan. Xulio coa súa agulla tamén, así que valle dando. Vamos a probarla. Vamos a probar a ver que tal está, a ver se está rico ou non. É así. Vamos a Cervo. Sara, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Que Veña, tal? rapidamente, Sara, que non nos queda moito tempo. De que é a De acordo. costra que leva a agulla de Xulio Mato? Froitos secos, pan relado e romeo. Moi ben, aí está, un aplauso. Moi ben. Non era fácil esta, Xulio? No, era moita unha resposta longa. Non era fácil, pero Sara estivo atenta ao programa, así que parabéns por esos 50 euriños, un bico moi Moitas grande gracias. e grazas por chamar, vale? Vale, de nada. Veña, un bico. Chao. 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 E aí temos a Pura de Ordes que está xa rematando. Pura, Cuidado que queima, está che prestando, Sí. verdad? Boa. Dime a ver. De maravilla, pois veña, vamos alá. Pura de Ordes, despois de probar os dous pratos, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Ai. Julio. Don Xulio Mato, aí está! Con esa codia, moi ben. Bueno, señoras e señores, nós marchamos, queden coa actualidade. Cora Galega, vémonos mañán, con máis recetas, como sempre, no Voltas co Prato.